O domingo, día 3 de marzo, Lugo acollerá a mobilización feminista de Galicia na que se agarda que participen milleiros de persoas. Que agardamos? Que Lugo se encha, que se encha de mulleres, que sobran motivos para reivindicar ese día, por favor, que lembremos o que nos pasa todo o ano. A manifestación sairá do edificio multiusos ás 12 da mañá para percorrer parte das rúas do centro. A escritora María Reimóndez e a expresa María Osorio lerán un manifesto polos dereitos das mulleres. Na Praza Horta do Seminario haberá tamén outras actividades. Ali vai haber unhas actuacións, van a haber estas mulleres caboverdianas Batuco Tabanca que son impresionantes, que despois vai haber un microteatro a cargo de Isa Herrero, distintas actuacións. Incluso vamos facer unha pinchada despois Femi Power, que lle chamamos nós, unha selección de temas para animar a xente, para que continúe a festa. Os máis de 50 colectivos feministas agrupados na plataforma Galegas 8M fan un chamamento á participación nesta manifestación, porque din que sobran os motivos para sair á rúa. Dende a CIGA elaboraron un estudo que sentenza que a fenda salarial das traballadoras galegas supera o 21%. A precariedade sigue sendo a tipoloxía fundamental do emprego das mulleres galegas. Seguimos a sufrir fenda salarial, seguimos ocupando categorías inferiores e seguimos tendo peores retribucións polo mero feito de ser mulleres.